Seguimos a nosa andaina polos camiños da Galicia medieval coa intención de internarnos na enmarañada fraga da historia e ir deixando atrás árbores e obstáculos que nos impidan ver con claridade quen foron as xentes que lle deron forma a Galicia. A Galicia na que viviron os nosos devanceiros, a Galicia que estamos a piques de perder ou que se cada xa hai tempo que perdemos, a Galicia das persoas que foron salpicando con ermidas e capelas a mística paisaxe desta terra. Quen construíron as ermidas primitivas en Galicia? Quen foi o bispo Maelog da Igrexa Britoniense Galega? Quen foron os diversos santos e bispos celtas coñecidos como Maelog, Maelog, Molwag e Moloch, a que en tantas igrexas ermidas lles dedicaron en Irlanda, Escocia, Gales, Gwent, Cornualla e Bretaña? Que relación pode haber entre estes santos e bispos celtas e o bispo Maelog da Igrexa Britoniense Galega? Nas rexións e países nos que se conservaron as linguas celtas ata época posteriores ao Renacemento, conserváronse tamén textos escritos nas diversas linguas vernáculas. Ao conservárense a fala e maila escrita, o traballo de descifrar topónimos antigos foi fácil, e ás veces os topónimos reavivaron o recordo de santos escuros que xa casi estaban esquecidos. Moitas igrexas, abadías e mosteiros, despois de seren reconstruídos unha e outra vez, desapareceron, quedando o topónimo como único testemunho dun edificio relixioso que puido estar dedicado a un deses santos escuros e esquecidos. No episodio anterior vimos que a existencia de topónimos que designan lugares dedicados a santos, como Santan en Irlanda, pode axudar a descubrir o significado de algúns topónimos galegos como Mosende en Galicia e entender mellor a nosa historia. Estamos en terras do norte de Galicia, unhas terras que moi posiblemente pertencesen ao outrora bispado de Bretonia, coa intención de seguir procurando unha raiola que ilumine un pouco o pasado automedieval desta zona do norte das provincias de Lugo e A Coruña. En Galicia todos oímos falar do bispo Maelog, un personaxe histórico do que só sabemos que asinou as actas do segundo concilio de Braga no ano 572, pero ese simple feito parece abondar para gravar o seu nome na nosa memoria e na identidade de Galicia e dos galegos para sempre. O nome de Maelog, tamén coñecido como Maelog, ten unha forma fonética case idéntica á de Maelog ou Maelog, o santo galés e bretón. Este último non foi bispo, que se saiba, pero pola súa relación con Bretaña e polas súas viaxes por terras celtas, a tentación de relacionalo con Maelog, o bispo britoniense galego, é moi grande. Algúns expertos sospeitan que San Maelog, o santo galés e bretón, pode ser a mesma persona que San Moloch ou Moloch, un dos grandes santos celtas. San Moloch naceu contra o ano 530 e finou no ano 592, polo tanto, San Maelog, o santo galés e bretón, San Moloch, o bispo santo irlandés, e o bispo Maelog da Igrexa Britoniense que asistiu ao segundo concilio de Braga no ano 572 son contemporáneos. San Moloch ou Moloch tamén era coñecido como Lua, Luan, Luanos, Lugei, Molog, Molwog, Molwa, Moloch, Murlach, etc. Como é posible que o mesmo santo fose e sexa coñecido con nomes tan diferentes como Lua e Moloch? Esta diversidade de nomes ten unha explicación fácil se o vemos desde a perspectiva das linguas gaélicas. Como vimos no episodio anterior, o adxetivo gaélico mo significa meu e adoita ir prefixado aos nomes dos santos como mostra de respecto e de cariño. Así, partindo de Lua, o nome orixinal do santo, obtemos Molua. O sufixo gaélico irlandés antigo, ok, og, nas linguas gaélicas modernas, úsase para formar diminutivos de sustantivos e nomes de persoa, hipocorísticos que xeralmente indican afecto. O mesmo ocorre co diminutivo iño en galego, con resultados como a expresión galega meu santiño. Engadíndolle o diminutivo ok a Molua, obtemos Molua ok ou Molua og. Así, obtemos os diversos nomes compostos do santo, que ao longo do tempo sofren diversas deformacións.
O nome deste santo está recollido como Moluoc en gaélico irlandés antigo. Todas as demais formas son posteriores. Agora que xa entendemos a formación de hipocorísticos gaélicos co sufixo oc ou og, e sabendo que ma tamén se emprega como variante de mo diante dos nomes dos santos como Mosanctan, Masanctan, Mosende, Masende, podemos chegar facilmente á forma do nome do santo galés Maelog, e máis a forma do nome do bispo galego Maelog. Isto non quere dicir que sexan a mesma persoa, evidentemente. Vai facer falta algo máis para intentar demostrarlo. Malia ser picto-irlandés e cristianizar zonas pictas de Escocia, o bispo Maelog ten un nome totalmente gaélico. Maelog pode ser unha variante gaélica do nome do bispo santo irlandés. Xa dixemos que tamén se sospeita que Maelog, o santo galés e bretón, pode ser a mesma persoa que San Mauro.